Benvidos todos a esta nova sesión dos talleres Micoquei en Galicia. Nesta ocasión, vou a botarlle un minutiño unha ollada, unha cousiña. Vale, nesta ocasión o que imos facer é continuar co que vimos facendo durante este obradoiro. A semana que ven xa temos pensado unha cousiña un poquinho diferente para traervos. Vai a seguir a mesma dinámica, pero como sabedes, estes días o que estamos a facer é justamente dividir as sesións en dúas partes principais. Por unha parte, un contido máis ben teórico no que falamos sobre diferentes aspectos da micoloxía que son moi importantes a hora de traballar con eles, e por outra parte o que facemos é tamén falar sobre outros contidos, sobre outras cousas que son interesantes falar, vale? Neste sentido, o que imos facer nesta ocasión, xa o pon no título deste directo, é falar sobre 12 consellos xerais ou 12 consellos ou regras xerais que se adoitan facer ou que se adoitaban facer sobre os cogomelos. Nun principio, eu non son partidario de facer este tipo de charlas porque poderían dar lugar ao que é un equívoco, que se pense que cando uns mitos, certas elementos que xa están desterrados se comentan, poden volver a introducirse. Sen embargo, unha das cousas pola que estamos comezando a facer nesta ocasión este tipo de contido, falando sobre cousas que son un pouquiño máis abstractas e que non están basadas nun contido científico de per se, é justamente para evitar que se cometan errores, máis que nada porque incluso a día de hoxe, cousa que eu non me esperaba, existen certas zonas onde se publican contidos digitais nas que non se ten certo rigor científico. Entonces, non me vou a meter detrás de todos os contidos, senón que vou a tratar agora mesmo 12 mitos, 12 regras que se empregaron para identificar ou para serializar ou para falar das características do cogomelo comestible, e vamos a falar despois dunha máis que é a máis importante, e esa justamente vai a ser a última, vale? Entón, como en todas as sesións, o que recomendo para a persoa que non puidera asistir a anteriores sesións é principalmente que intente resolver a lámina de traballo. Onde está a lámina de traballo? Vamos a deixar agora mesmo aquí durante un ratiño. Está justamente aquí, ¿no? Vale? Temos aí a lámina de traballo. E o que me gustaría tamén facer e comentar é justamente o contido que ten esta lámina. Comentar que é un cogomelo que rompe como se fora tiza, presenta láminas, que bota látex, é de cor alaranxado pero zonado, e vive baixo bidueiros, baixo árbores do xénero Bétula. Outro dos caracteres que é moi importante tamén ter en conta é justamente que ten un marxe moi abeludado, con moito peliño, vale? Isto non o comentei a semana pasada, pero justamente é importante para a identificación. Pois como todas as semanas vos digo, máis importante que vos quedeides a atender o que vou a comentar agora desta charla é que intentedes chegar agora mesmo á especie, vale? Se xa tedes, comentádenos os problemas que tuvistes, se chegastes ben, sen ningún problema, a especie que é, non, para que outros poidan seguir este directo, pero comentádenos máis ou menos que tal os foi o desenvolvemento desta lámina de traballo. E quería comentar justamente unha cousiña, a ver se podo agora atopala, porque olvidouseme preparala, que quería comentala. A ver... Minutiño. Vale. Era principalmente comentar que justamente esta temática que estamos comezando a introducir nesta sesión sobre cogomelos comestibles, sobre como identificar cogomelos comestibles, está pensada principalmente por unha razón. É justamente
que no último vídeo que fixemos, no que falamos sobre guías de campo, que supoño que cando este vídeo este resubido estará por aquí en riba un enlace directo a este vídeo. Laura Varela comentounos justamente que como se podían diferenciar os cogomelos comestibles na nosa aplicación. Agora mesmo non o temos incluído justamente, e por iso imos intentar facervos entender cal é este contido, cal é a razón de que non este incluído e como se pode, a partir non da nosa aplicación, senón de outras ferramentas, empregar estes cogomelos comestibles. Pois, sen máis, imos justamente a comezar a falar justamente do que pon o título, e justamente 12 regras que foron empregadas tradicionalmente, ou que dentro do popular se empregaban para identificar cogomelos comestibles. A primeira delas é que un cogomelo con anel adoitábase decir que era comestible. Isto é totalmente falso, porque cogomelos tan perigosos como a manita faloides e outros tóxicos, incluso dentro do xénero Lepiota, presentan anel. E ademais son das especies máis tóxicas que existen. Isto quere decir que as especies que non presentan anel son comestibles? Non. É unha generalidade que non se debe seguir, vale? O que hai que facer xa o veremos justamente o remate. Continuando con caracteres morfolóxicos que presentan os cogomelos, outro dos elementos que se adoita decir ou que se adoitaba decir é que unha cor específica que ten un cogomelo é o que fai que sexa comestible ou non. E isto volve a ser falso. Moitas veces desentérranse ou deixanse dun lado os cogomelos de cor roso, de cor verde, dun cor así que poida asustar ou que se asusta ou que se adoite asociar con cousas negativas. Isto tampouco é unha regra que se cumple e non hai que atender a cor, únicamente a cor dun cogomelo para saber se é comestible ou non, vale? Principalmente porque, como vemos na imaxe, hai un cogomelo que é de un sombreiro marrón, ten tamén un minutiño que creo que teño mala... Vou a poñer un poquinho máis grande todo. Aquí, vale? Agora lo poño un poquinho máis grande. Aí o tendes. Justamente ten o sombreiro marrón, ten o sombreiro vermello, o pé vermello, é unha especie perfectamente comestible. É o Neoboletus erythropus, o boletus de pé vermello. E sen embargo, outras especies que poden ser de un cor branco poden ser perfectamente mortais, como por exemplo é o caso da manita verna, que é blanca, moi blanca, moi pura, como se podería asociar. Outra das cousas que se adoita dicir, e volve a ser un elemento falaz, non é certo, é que un cogomelo que presenta unha textura visguenta é un cogomelo comestible. Isto volve a ser falso. Non, esta regra non se cumpre. Principalmente porque existen cogomelos como este de aquí, aínda que este non é justamente dos máis recomendados, pero outros estrofarias e outros cogomelos que presentan un sombreiro visguento, vale? E pódense comer perfectamente. Por exemplo, outro, a Fisturina hepática. A Fisturina hepática pódese comer perfectamente e non presentan un cogomelo visguento. E, sen embargo, outros que presentan un sombreiro seco non se deben consumir. Entonces, volvemos a rexeitar outra característica basada nunha soa morfoloxía. E con estas van tres. Non sirve fixarse se poseen anel, non sirve fixarse se presentan unha cor específica, e non sirve tampouco fixarse se teñen unha textura ou un carácter que sea pouco agradable, vale? E do mesmo xeito que non sirve fixarse se teñen unha textura visguenta pouco agradable, tampouco se pode basar no tipo de carne que posúe. En moitos casos, as rúxolas adoítase decir que presentan unha carne feble ou un poquinho máis dura, máis consistente que algúns boletus, e que por iso non son comestibles. Iso non é certo. Existen especies do xénero rúxula que son comestibles e especies do xénero bolentus, incluso, que teñen unha carne máis branda, máis que se pode desfacer en fíos, que non son comestibles e son tóxicas, como por exemplo o Neoboletus satanas. É un boletus, rubro boletus satanas, se non me confundo, xa por aí por aquí unha revisión.
Justamente esa característica, volvemos como no caso de antes, non é unha característica que nos permita coñecerse un cogomelo é comestible. Continuando con outra característica, esta xa cando vos la diga xa vades a decir isto non é así, pero aínda así adoitábase decir antigamente que non identifica un cogomelo comestible, é que se adoitaba decir que os cogomelos que botan leite, que botan látex, non son comestibles. Como sabedes, justamente por esta especie tan valorada, isto tampouco ocorre deste xeito. Continuamos con outra que ten que ver coa segunda ou a terceira que comentamos, a cor. Adoitase decir que unha cor pode ser un indicio de que non sexa comestible ou non unha especie. Isto volve a ser falso. E como no caso de justamente do cor vermello que pusimos de exemplo o Neoboletus erythropus, justamente outra das cousas que se adoitan decir é que se un cogomelo vira de cor cando está en contacto co aire ou cando tocas, tampouco é comestible. Isto volve a ser unha regra falsa, justamente polo mesmo exemplo. Por exemplo, o Neoboletus erythropus vira a cores azuis, tanto seu poro como parte da súa carne, é comestible. Volve a ser unha cousa que non é identificativa. E pasa tamén o contrario. Justamente cando nos fixamos en cogomelos que non viran de cor, como por exemplo, como pode ser perfectamente a manita faloides, isto non ocorre así. E aquí ven outro dos carácteres que se adoita decir que é moi importante a hora de entender os cogomelos. É certo é que é justamente o seu cheiro. O cheiro que ten un cogomelo é moi importante para identificalo, pero que un cogomelo cheire ben non quere decir que sexa comestible. Aquí na imaxe tendes o claro exemplo. Esta especie, justamente a Amanita phalloides, unha das especies máis coñecidas como tóxicas, e, sen embargo, cheira a rosas. Ten un cheiro agradable. É tóxica. E outras especies que poden cheirar un pouquiño máis distinto, un pouquiño máis diferente, non teñen problemas de comestibilidade. Continuando, justamente con este carácter organoléptico que é o cheiro, outro dos caracteres organolépticos que temos que ter en conta é justamente o sabor. O sabor, adoitase decir justamente, isto ven moitas veces polas rúsulas, que unha especie que é picante, que é acre, non é comestible. O cantarelo, aínda que ten matices doces, ten un claro carácter picante en boca. Entonces, isto quere decir que volvemos a outra regra que non é certa. E para matizar un pouquiño, esta regra de que un cogomelo que é doce é comestible adoitase empregar moitas veces, adoitase empregar para o xénero rúsula, pero volvemos ao mesmo. Non é recomendable empregar esta regra para elixir que cogomelos son comestibles. E non é unha regra infalible, pode ter moitos errores. Por lo tanto, non se debe empregar, non unha regra xeral que se cumpra. Seguinte paso. Justamente agora xa non estamos en caracteres morfolóxicos, vamos un poquinho a hablar de hábitat. Outra das cousas que se adoitaba decir, ou que se adoita decir, é que os cogomelos que aparecen en campos abertos, en zonas abertas, sobre sustratos son cogomelos comestibles, mentres que os cogomelos que aparecen en mitad dos bosques non o son. Para que nos fagamos unha idea, isto querería decir que máis ou menos o xénero Agaricus, un dos máis perigosos de apañar no campo, estaría aberto a ser todas as súas especies do xénero Agaricus comestibles, cando isto non é así. E justamente é un grupo de cogomelos que é moi perigoso de consumir a nivel silvestre pola súa dificultade de identificación. E outras especies, como Boletus, mesmamente, non sería comestible, vale? Por iso esta regra unha regra máis que non se debe seguir.
A seguinte, aquí vemos justamente este Opreubrotus non sei cal é. Este Citrinopeleatus seguramente. Pode ser outra variedade, pero o Citrinopeleatus podería ser. É unha seta de ostra, a típica seta de ostra que atopamos no supermercado, pero dun cor amarelo. E que ten de peculiaridade o xénero Pleurotus, que vive en madeira. Pois outra das cousas que se adoita decir justamente deste xénero e dos cogomelos que son comestibles é que os cogomelos que son tóxicos adoitan vivir na madeira. E como vemos neste caso, no caso da Fisturina hepática e de outros tantos cogomelos, isto non é certo. Vale? E o correo contrario, volvemos ao caso que o máis coñecido, a manita faloide, vive justamente en terra, vale? Vale, seguimos. Este xa é un caso máis interesante, que é justamente a depredación de cogomelos por outros animais. E aínda por riba, por animais que están moi lonxe de nós a nivel evolutivo, como pode ser, por exemplo, unha lesma en comparación cun xabarín. Dice que os cogomelos que son comidos por lesmas son comestibles. Isto non é certo. E máis, están existindo agora mesmo estudos de que demostran que pode ser que a lesma que consuma cogomelos tóxicos tamén pode chegar a morrer. Pero, ante todo, unha lesma, non ten a mesma o mesmo metabolismo que nos. Por lo tanto, pode existir un tóxico que non lle afecte a unha lesma e si nos afecta a nos. Por lo tanto, esta é outra regla que xa por sentido común non deberamos seguir. Continuando, justamente aquí estamos hablando dunha das razóns principais pola que estamos, ou polo menos eu estou motivado a facer estes vídeos cando eu esperaba que non fixera falta xa. E justamente durante esta tempada última saiu unha noticia nunha zona de Extremadura que un cociñeiro moi coñecido estaba en mitad da propia televisión autonómica explicando como se diferenciaban os cogomelos. E o que explicaba é que o único que había que facer para identificar cogomelos comestibles dos tóxicos era botar un dente de allo ou unha cebola. E así, se pon negro o allo ou a cebola, estes cogomelos serían tóxicos. Isto tamén se adoita dicir coas moedas de plata. E todo isto é falso. A única forma de coñecer que un cogomelo é tóxico ou non é a última regra que imos comentar, é coñecer perfectamente que cogomelos son comestibles. E isto, justamente, todo este contido de saber que cogomelos son comestibles, en parte estamos facendo xa durante este curso, porque estamos aprendendo a identificar as súas características, traballar con cogomelos, ver que cogomelo é cada cal, pero imos facer, na vindeira sesión, unha aproximación justamente a que é necesario para coñecer ou que ferramentas podemos empregar para coñecer que cogomelos son comestibles e como debemos afrontarnos toda esa información. Vale, con todo, non sei se hai algunha pregunta desta parte da charla. Agora o que tocaría, justamente... Non temos. Vale, perfecto. Agora o que tocaría é justamente facer a lámina. Entonces vamos a pasar a outra pantalla, por aquí. Volvemos ao mesmo. O cogomelo xa o coñecemos, é un cogomelo de cor laranxa que poderíamos pensar, principalmente, que podería ser un níscalo. Existe a posibilidade, un cor laranxa, bota látex. Sin embargo, imos a facer agora mesmo o que é a identificación. E, como sempre, comezamos pola primeira parte que xa non sabemos case todos. Cogomelos con láminas ou sen láminas. Neste caso estamos falando de cogomelos con láminas. Avanzamos por esta banda de aquí da aplicación e temos carne februda, o pé esfiáñase máis ou menos facilmente. Vale? E carne graúda, o pé rompe como se fose Cid. Estamos nesta segunda banda da identificación. Vale? Entonces seguimos. Botan leite ou romper o cogomelo, moitas veces estamos nesta parte, sería esta dicotomía de aquí. Entonces continuamos.
látex de cor branco que co tempo pode mudar a amarelo sobre as láminas. Neste caso estaríamos totalmente correcto, é un cor branco. Cal é o importante aquí que pode dar un pouquiño de confusión? Eu, cunha imaxe, podo saber se o cogomelo vira amarelo. Neste caso, nesta dicotomía, non habería problema, porque poderíamos facer caso á primeira parte, porque por esa banda é por onde están todos os cogomelos. E máis, o que poderíamos entrar con dúbidas é látex de outra cor. Neste caso, xa estamos vendo aí as cores que vai a dar o camiño, pero se entráramos en duda, o que veríamos é que por ese camiño chegamos a uns cogomelos que non teñen a cor do látex que estamos indicando, polo que poderíamos seguir polo látex branco aínda que non se cumpran todas as indicacións, vale? Entonces, imos agora por látex branco, que co tempo pode mudar a amarelo. Pulsamos, continuamos. E agora xa empezamos. Látex o primeiro branco, pero que rapidamente pasa amarelo. Isto me parece que xa o comentei na primeira sesión do curso do Obradoiro, é que justamente durante esta sesión un dos caracteres, unha das cousas que é importante ter en conta cando identificamos cogomelos ou cando falamos de cogomelos, ou polo menos cando nós vos vamos a presentar esta lámina, é que se realmente mudara a cor amarelo, teríamos lo que indicar, vale? Entonces, neste caso, temos que ir por outras características, vale? Porque, en principio, salvo esa característica de cor amarelo, todo o demais máis ou menos coincide. Látex o primeiro branco, é o que estamos vendo, e esa parte amarela xa non a temos, e chapeu máis ou menos zoado. Entonces, avanzamos pola outras características justamente porque non estamos indicando que vira amarelo. Vale? Entonces agora temos chapeu con tonalidades vermellas ou pardas, vermellizas, látex 12, o principio liseiramente acuoso, cheiro a chicoria. E pola outra banda temos látex diferente e cheiro non definido. Volvemos ao mesmo. Neste caso, indicaríamos algún carácter, se fora importante, algún carácter do seu cheiro, algún carácter da fluidez do látex, e non estamos comentando, polo tanto, podemos ir perfectamente pola outra banda. Látex de diferente cheiro non definido, vale? Entonces continuamos. Aquí xa estamos a máis pretiño. Chapeu coa marxe peluda, polo menos nos exemplares novos, preferentemente baixo bidueiros. Xa vos lo comentei, habita sobre baixo bidueiros. O outro día, pareceme que se non me confundín, dicen sobre, eu confundíme, foi unha confusión por outro idioma. E justamente habita baixo bidueiros, polo que poderíamos seguir por aquí e xa empezamos a ter unha pequena problemática, entre comillas, que é justamente o que están falando de caracteres morfolóxicos que poderíamos durar. Chapeu esbrancusado, pode ser, na imaxe é un ton laranxa un poquinho esbrancusado, crema ou rosado, pode ser, máis ou menos as tons son, pero é un poquinho máis anaranxado, máis que nada porque vos lo comentei. Pero aquí, realmente no que nos deberamos fixar é na última parte, que a pesar de que o látex é branco, co paso do tempo verdea sobre un papel, e ese carácter non o temos, polo tanto, teríamos que ir pola outra banda. Chapeuzonado, cousa que cumpre, alaranxado, cousa que cumpre, látex branco, cousa que cumpre, e cheiro forte e sabor amargo. Pareceme que o sabor amargo, non sei se o cheguei a comentar outro día, pareceme que sí, un sabor acre, ou se non, pero o outro día cheguei a comentalo, e podemos continuar, por lo tanto, por esta banda. E chegaríamos, como vos lo comentei, a unha ficha de identificación Lactarius torminosus. Vale? Zonado, umbilicado, centro viscoso, unha pequena identificación como adoitamos ter. Ben, e con isto remataríamos o que é esta lámina. Se tendes algunha consulta, podedes deixala no chat para comentar. E agora imos a seguir co que sería a lámina para a semana pasada, que ven. En este caso, a lámina é un pouquiño atrevida, pero estou eu aquí justamente para comentar os contidos que faltan.
Vou a poñer a pantalla completa, máis que nada porque así a vedes mellor, tendes máis características. Partes importantes da imaxe que estamos vendo, da lámina que imos traballar. Estamos falando dun cogomelo que non presenta, vou vos decir o contrario en vez de decir vos o que presenta, pero vou vos decir, non presenta nin láminas, nin poros, nin aguillóns, nin pregues, nin presenta un himenio plano, vale? Creo que non me quedou ningún dos himenios. Con esto podedes ir polo himenio que queda. Entonces, máis ou menos xa sabemos por onde teríamos que ir nesta primeira división. E comentar tamén un par de cousiñas que é importante. Como vedes, na parte de embaixo, na parte que está justamente branca tocando o que é o peridio roso, o que é a parte vermella, vemos que está un poquinho húmedo. Isto ven a ser unha razón de que este así, é que cando son máis jóvenes, en idades menos avanzadas, en adiós aínda como un primordio, estamos a falar de que ten unha textura un poquinho gelatinosa. Isto vai a ser importante para a identificación. E outros caracteres que podemos intentar sacar da imaxe, como vemos hai aí unha mosquiña que está alrededor do cogomelo. Isto ten unha razón, é porque cheira moi mal. Este cogomelo, a orde a que pertence, ten esas características. Adoitan ser cogomelos que teñen un cheiro moi desagradable. E polo demais, con esta información e comentarvos simplemente, aínda que non vai a ser necesario, que adoita vivir sobre substrato, e o substrato que adoita degradar e adoita ser unha especie saprotrófica, comportarse como saprotrófica, xa poderíamos o que chegar a unha identificación, vale? Pois non sei se hai algunha consulta, vou comprobalo, vale? Entonces, como sempre, voume a despedir presentándovos o que vería ser o contido da semana que ven. Bueno, que vai a veres durante estas semanas, desculpade. E justamente, minutiño, este venres, ás 8:05, terá lugar a unha charla, unha conferencia, dentro do ciclo Ciencia da Casa, como estamos desenvolvendo durante estes días, que as plantas carnívoras, nada máis, as plantas carnívoras, e o venres 1 de maio, ás 8:05. E o vindeiro venres, dentro do mesmo ciclo, estaremos falando justamente sobre adaptarse ou morrer, supervivencia das plantas en condicións extremas. Unha nova charla na que empregaremos esta temática para falar de certas características das plantas que usuen para adaptarse a condicións extremas. Comentar tamén que estamos preparando para este obradoiro unha pequena sorpresiña, así que estade atentos ás nosas redes sociais, a unha páxina que temos agora activada na nosa página web micogalicia.es. Nas vindeiras semanas vamos a traer máis novidades sobre esta actividade que esperemos que esteades aí para continuar o que este obradoiro. Por último, comentarvos que vos podedes suscribir a esta canle por aquí en baixo, se non me confundo. Hai un enlace de suscripción, máis que nada porque así estades informando de todas as novidades que van a vir, tanto dos directos como dos novos vídeos que traigamos destes directos ou que traigamos novos, como por exemplo os da outra cara do monte. E sen máis, despídomo e ata semana que ven.